Cando nos entramos a xestionar a área de contratación, polo menos cando entrei eu no ano 2019, o obxectivo prioritario número 1 era claro. Era mudar uns pregos de contratación que levaban máis de 15, 20 anos en mudar. Eran uns pregos do pasado que non se axustaban realmente á realidade social, económica e empresarial que había fora. Implicou un traballo realmente importante, porque houve que sentar primeiro cos propios funcionarios da Deputación, segundo co tecido social, eso implicaba empresarios, sindicatos e outros actores. Nos consideramos que os pregos o que teñen que reflexar é a realidade social que hai fora. Non podemos vivir dentro destas 4 paredes, pensar que os cartos que pode ter unha administración como a Deputación da Coruña son da Deputación da Coruña, son cartos que veñen dos cidadáns e que teñen que retornar aos cidadáns. Aquí había un criterio que era inequívoco, que era o criterio do aforro económico. Moitas veces non se valoraba realmente a calidade, nin se valoraban outros aspectos que eran primordiais, aspectos sociais e aspectos de igualdade. Un bo contrato público beneficia sobre todo na calidade da execución. Garantizar de que ese traballo vai se facer ben e que non vai ser unha, non digo unha chapuza, porque normalmente non é unha chapuza, pero sí que non vai ter unha temporalidade moito máis baixa do que pode ter agora, onde se dá unha maior calidade. Noutro sentido, os cartos van a estar a disposición das empresas, dos autónomos e do tecido comercial. Moitas veces hai o sentido de que se os cartos van para as empresas, van para o empresario. Eso é un erro monumental. Os cartos se van para a empresa, obviamente tamén irán para o empresario, pero van para dinamizar o emprego e para crear novas oportunidades laborais. Ter máis remanente ou menos remanente en unha administración é relativamente importante. Se o remanente sirve para que eses cartos retornen á sociedade, está moi ben. Se o remanente sirve para seguir alimentando os intereses das entidades bancarias, non ten ninguna utilidade pública. Somos conscientes de que a facelo de sempre dá o mesmo resultado. Cando comes unha cousa, sempre acabas comendo esa cousa, non? Nós o que queríamos era darlle outra perspectiva, a perspectiva que realmente penso a BNG, que os cartos do público teñen que estar ao servicio do público.